Boas tardes. Boas tardes, moitas gracias a todos por acompañarnos hoxe nesta charla que vai a dar Maribel Iglesias Maldonado, a quen lle agradecemos moi especialmente a súa presencia hoxe aquí, que aceptara a vir a falar de Francisco Soley no museo. No museo plantexamos celebrar, a conmemorar a Francisco Soley con motivo de que este ano foi nomeado como artista o artista que a Real Academia de Belas Artes do Rosario lle dedica a todos os anos a un artista destacado galego. Entre eles estuveron, entre outros, o Mestre Mateo, Castelao, Seoane ou Maruja Mallo. E penso que moi acertadamente se lle dedica a Francisco Soley, a quen podemos considerar como o escultor máis importante da primeira mitade do século en Galicia e un dos que máis proxección tamén a nivel nacional tivo. É un artista que estuvo moi vinculado ás Irmandades da Fala e por eso se lle recoñecía moitas veces como o escultor da raza. Ela non vou entrar en falar de Francisco Soley, que nadie mellor que Maribel para facelo. Maribel ten unha amplia trayectoria como investigadora, é licenciada en Historia de Arte pola Universidade de Santiago de Compostela e a súa tesis de doutoramento versou precisamente sobre a figura de Francisco Soley, un artista que, como ela me decía hai uns momentos, non era fácil acercarse á súa figura, que estaba desde había máis de 50 anos sin tratar, o último que escribira algo sobre él fora un Ramón Otero Túñez en os anos 60. E bueno, con un artista que requería dun traballo concienzudo como que ela fixo. Ela é docente nos institutos de Cambados desde o ano 91 e aí fixo desde sempre unha gran labor, non só como profesora, sino tamén orientando os alumnos hacia a valoración do noso patrimonio e por eso foi tamén recoñecida con algúns galardóns á innovación pedagóxica. Tamén estudosa de toda a historia local da zona dos Salnés, de Cambados en particular, e presidenta da Asociación de Amigos de Fifiñáns, con unha publicación tamén fantástica sobre o Pazo de Fifiñáns. Non me quero estender moito, porque sei que ela ten moito que decir. Si a conferencia e as posteriores preguntas que vostedes podan querer facerlle non nos alegramos moito, a nosa intención é que fagamos, aínda que sea moi rapidamente, unha visita ás obras que temos no museo expostas no segundo andar do edificio de Soley, que son, bueno, ela vai a dedicarse precisamente a comentar as 20 obras que temos no Museo de Soley, máis os monumentos públicos que se conservan do artista en Pontevedra. Moitísimas gracias a todos, moitísimas gracias, Maribel, pola tua colaboración co museo e deixo xa que pedes. Ahora. E pedimos colaboración do museo e, bueno, sempre atopamos moi boa disposición. Tamén teño que decir que esa tese de doutoramento pues, eu fixena en gran medida no arquivo e na biblioteca do propio museo. O sea que para min, bueno, pues, a verdade é que é un placer estar hoxe aquí. Bueno, agradecer tamén os amigos incondicionais, ¿no? Pontevedreses, cambadeses, incluso unha alumna me veo a ver. Bueno, eso, renunciando a un día para estar por aí paseando, ¿no?
E, bueno, vamos a co tema. O título da miña tese de doutoramento, que despois sacou un libro a partir de ela, lle puxen Francisco Asoreyer, escultor galego. E é que a mí me parece que Asoreyer é o escultor máis galego de todos os escultores galegos. ¿No? Vou facer unha pequena introducción a como era o ambiente artístico de, na época na que lle tocou vivir a Asoreyer, cando se formou e despois cando empezou a súa pequena trayectoria, ou a súa trayectoria artística, que me parece que axuda un pouco a entender como é a súa obra. Non? E, bueno, poño aquí uns conceptos que poden parecer un pouco abstractos, pero, bueno, creo que non son difíciles de entender. En xeral, no mundo das ideas sempre se basculou como un péndulo, non, entre dous extremos, que o idealismo e o materialismo, que despois veremos como inclúe tamén nas ideas artísticas. Non? O dualismo recoñece dous mundos, como vedes aí, un ideal, material, unha idea superior, concepto superior, que non podemos chegar a eles a través dos sentidos, que nos engana, donde se pon máis o foco no que non visible, no espírito, e donde o centro de interese é basicamente o suxeito. E fronte a ese están as ideas, ou seja, as filosofías materialistas, que pola contra son monistas, solo hai unha realidade, non dúas, é o que vemos, os sentidos non nos enganan, son os que nos permiten coñecer esa realidade, se pon o foco no visible, na materia, e no obxeto. Entón, estas ideas influen na arte, e tamén na arte hai un certo movimento pendular entre estes dous conxuntos de ideas e de filosofías, porque si pensades a principios do século XIX, pois, por exemplo, en 1800, pois aínda temos o estilo artístico do clasicismo, que é un estilo que podemos considerar materialista, ou sea, que busca a orden, a razón, a armonía, a proporción, ¿no? Matemática. Enseguida xa, a partir do 1800, agroma o movimento romántico, que é idealista fundamentalmente, ¿no? Xa pon o foco basicamente no suxeito. Cara a mediades de século volven a cambiar as tornas, volve o péndulo a dar outra volta hacia outro extremo, e coincide coa explosión pois, técnica, tecnolóxica que trae consigo a revolución industrial e a confianza pois, no progreso humano e na capacidade do ser humano de modificar a natureza e demais. Entón, a realidade volvese a poñer outra vez no foco e é o elemento principal. E entón temos así os movimentos realistas tanto na pintura, na escultura, como na literatura. Non? E cara a final de século, pois outra vez o péndulo volve para o outro lado. Hai un certo desencanto respecto da revolución industrial, que trouxo sí progreso, desenvolvemento, pero tamén miseria nos barrios obreiros, explotación dos seres humanos, estandarización, os obxectos industriais son todos iguais, a diferencia dos obxectos anteriores artesanais, que cada un era diferente, entón se empeza a atraer un pouco, primeiro en Gran Bretaña, o momento dos artes e oficios, arts and crafts, non? Que recuperan o traballo artesanal, os prerrafaelitas tamén, que recuperan a espiritualidade na arte, cando os movimentos pois, clasicistas e realistas pois, rechazaban por completo ese elemento. Bueno, en Francia xurde o movimento simbolista, que en España se refiren a él mayoritariamente como modernista, se fala máis de modernismo que de simbolismo, pero son dous movimentos paralelos. O simbolismo é un movimento artístico que, bueno, e literario tamén, de feito, inicialmente xurdiu como movimento literario, un manifesto literario, no que volve a ese concepto idealista de que hai unha idea superior e que o arte debe de manifestar esa idea suprema. E esa idea suprema non é posible chegar a ela exclusivamente a partir do que vemos, a través dos nosos sentidos, senón a través do que intuímos. A obra de arte ten que transmitir o visible a través da propia obra, pero tamén ese non visible, ese elemento superior. E entón, bueno, pues, os símbolos axudan moito en eso, para conectar con ese concepto superior, esa idea trascendente que está por riba, máis alá, e dai o nome do movimento, ¿no? E o modernismo pois, é un estilo que se estende por toda Europa, moi importante na arquitectura, como sabedes, pero tamén ten manifestacións pois, que están influindo pois, na escultura e na pintura tamén. Bueno, pois, son dúas posicións aparentemente contradictorias, pero en realidade eu penso que complementarias, ¿no? A realidade é complexa e entón é difícil desentrañala completamente e entón o que se fai é analizala desde puntos de vista distintos que eso aparentemente son contrarios pero que no fondo o que queren é mostrar unhas
cara, né, ou varias caras desa complexa realidade. Bueno, estas ideas das que acabamos de falar, do simbolismo, chegan evidentemente a Galicia, a pesar de que digan que estamos moi longe e que estamos sempre aillados, non nos enteramos de nada. E, por exemplo, influen moito no Círculo Ourensán, onde está Vicente Risco, que funda no ano 1917 unha revista que se chama La Centuria, revista teosófica, non? Ele escribe este texto que vou a ler agora e que podedes ler conmigo, anos despois, na revista Nós, revista que ele fundou, axudou a fundar, pero refírese aos anos, e aunque está escrito, como vedes, no ano 33, refírese aos anos do 17, 18, cando eles empezaron co tema desta revista, non? E aquí expresa moi ben pois, o que caracteriza a casi todos os simbolistas, de feito Risco nesta revista, traducen poemas dos poetas simbolistas, de Rimbaud, de Verlaine, bueno, quere traer a cultura galega pois, todo o que se está facendo nesses momentos en Europa. E vese moi ben ese rexeitamento do mundo industrial, da sociedade occidental, das convencións, da sociedade burguesa e demais que é común a todos os simbolistas. Bueno, vamos ler o texto que é moi significativo. E di así, refírese a él e aos compañeiros que con él estaban na aventura da Centuria. ¿No? Tiñamos noxo ao docenado, ao vulgar, ao común, e calquera raridade, calquera extravagancia, atopaba en nos quentura e aplauso. De aquí viña tamén a precura do exótico. Nos éramos exotistas, partidarios do lonxano, do recuado, do descoñecido. O noso ensoño iba cara a terras exóticas, onde se non coñeceran as máquinas e os homes non levaran chistera. Os recantos aínda casi inéditos da India, da África Central, do Tíbet misterioso, ou cara aos tempos antigos de Exipto e Babilonia. E andivemos peregrinando polas cosmogonías e polas culturas en demanda do insólito. Interrogámonos os misterios dos exicios en Samblico, en Plutarco, nos hieroglifos, en libros modernos como do egiptólogo alemán Adolfo Herman, en Col da Magia, Exipcia. Buscamos as voltas ao budismo, solagámonos na teosofía, eu mesmo metínme a estudiar as religións da India, cheguei a deprender as declinacións e conxugacións sánscritas e a ler de corrido o alfabeto de Banagari. Bueno, coincide tamén con esta búsqueda deses mundos exóticos, esta fuxida, en certa medida, tamén da realidade, é común a estes artistas simbolistas o consumo de sustancias como opio, como o láudano ou como a pipa de Kif, que sabedes de Valle Inclán. Pois esa fuxida da realidade, ese buscar esa espiritualidade, esos mundos espirituais, coincide tamén con proliferación, unha enorme proliferación de sociedades secretas, non? Das sociedades da masonería, francmasonería, rotarios, teósofos, e traio aquí unha obra, e a traio especialmente porque me parece que é inédita, que nunca antes se publicou en ningún lado. É un debuxo de Camilo Díaz Baliño, que vai ser un bo amigo de Asorei, e que probablemente procede de un intercambio de obras que fixeron os dous, como é frecuente entre artistas. Pois Asorei regala a Camilo Díaz Baliño a escultura de Picariña, unha escaiola dunha escultura da que falaremos a continuación, e Camilo Díaz Baliño lle regala este debuxo, que, como podedes ver, ten referencias masónicas claras. ¿No? Bueno, a utilización de símbolos, como vedes, aí esas figuras, unha especie de polifemo, con tres ollos, leva unha balanza, unha espada a un lado, unhas moedas a outro, o número 3 que se repite, o triángulo, os tres libros, bueno, hai referencias masónicas. De feito, Camilo Díaz Baliño foi masón. Non teño... Perdón, referencia ninguna de que Asorei fose masón. De feito, el tirou máis pola espiritualidade, pero pola espiritualidade dentro da ortodoxia, porque se acabou facendo terciario franciscano. Pero Díaz Baliño sí que foi masón. E probablemente por eso, entre outras cousas, pois, foi asasinado pois, nos tempos da Guerra Civil cando veu o alzamento. ¿No? Ai, me atasquei. Referido ao texto anterior que Linde Risco comentar que entre os autores galegos o propio Risco ou tamén Otero Pedrallo ou Cuevillas ou Noguerol se dou a circunstancia de que efectivamente se xuntaron en torno á revista da Centuria un grupo así un pouco elitista que reivindicaba unha cultura pois, para uns poucos, un pouco dandis todos tamén se me foi, volveu a ir ao fío. Ah, sí. Igual que lle pasou, por exemplo, ao personaxe da novela de Otero Pedrallo, Adrián Solovio,
que se dedica a viaxar por Europa buscando pois, algo que non atopa, buscándose a sí mesmo, buscando a súa esencia ou o seu propósito na vida, e finalmente se dá conta que estivo dando voltas arredor de sí, como a un cego, non? E descubre que Galicia é realmente o seu propósito de vida e aí está a súa esencia vital, non? Bueno, pois dáse a circunstancia curiosa que estes artistas que no ano 1917 escribían cousas como esta, de repente atopan a Galicia, ¿no? E atopan que a súa identidade está na propia terra e na propia cultura e na propia identidade galega. E veremos como Risco se fai o gran teórico e o gran xefe do nacionalismo galego hasta que anos despois pues, un pouco pasa ese papel a Castelao. A Sorey tamén tivo unha especie de descubrimento similar, porque el márchase moi pronto, con 14 anos, a Barcelona a estudar, alí o manda o pai, ás escolas salesianas de Sarriá, en Barcelona, a aprender imaxinería religiosa. O primeiro contacto que ten a Sorey coa escultura é o oficio de imaxineiro religioso. Aquí vemos unha foto dos talleres dos salesianos ali en este poviño daquela das aforas de Barcelona, Sarriá, aparece aí de traxe probablemente o mestre de Asorei, que era Josep Parellada, era o que dirixía o taller. Aquí podemos, con esta imaxen, deducir un pouquiño cal era o sistema de traballo dos imaxineiros religiosos, que é similar a de os outros escultores que non traballaban no tema religioso exclusivamente. Primeiro fan modelos en barro, en arxila, de aí a pasan por un procedimento que se chama de baleirado a escaiola. A partir da escaiola, con un sistema de puntos, teñen unhas ferramentas, unha máquina que chaman de puntos, que traslada as distancias exactamente entre as protuberancias, as fendiduras, e permite pasar ese modelo en escaiola, despois xa de un xeito definitivo, ou ben a madeira, se se quería, ou ben a pedra, ou facendo un novo molde, pasalo a bronce, non? Facer unha escultura en bronce. Nas imaxes religiosas, unha vez feita a escultura en madeira, porque se utilizaba sempre a madeira, material barato, se lle daba unha capa de estuco a toda a escultura, porque dese xeito a madeira, o estuco absorbía a pintura e permitía que as cores luciran máis brillantes, máis bonitas, non? Que era o que pretendía que as imaxes pues, chamasen un pouco a devoción. Ese era o procedimento básico de traballo. En pouco tempo, 3 anos, xa os propios salesianos mandan a Sorey ao colexio que teñen en Baracaldo, nas proximidades de Bilbao, como sabedes. Ali xa vai como profesor de debuxo, e como os recursos económicos non son grandes, pois xa empeza a montar o seu primeiro obradoiro, o seu primeiro taller, ao mesmo tempo que enseña a escultores vascos que pois, van a ter un certo protagonismo, como Julio Beovide, pois xa empeza a facer algún encargo e a preparar obras para certames, concursos, e bota en Baracaldo 3 anos e entonces con 20 anos co requerimento de ter que facer o servicio militar, pois entonces marcha a Madrid. E chega a Madrid en torno a 1909, ali se instala con poucos medios económicos, moi poucos medios económicos, empeza a abrir camiño, intentar conseguir encargos, presentarse a exposicións e demais. O ambiente que colle en Madrid, que se atopa en Madrid, é ben distinto do que el coñece pues, en Barcelona, no País Vasco, que eran pues, cidades industriais, con unha burguesía rica, moi conectadas con París. Madrid estaba máis conectada con Roma, as becas dos estudiantes españóis en Roma, da Academia de Roma. Di Josefina Alix que en esos momentos a capital madrileña pues, era un centro de ambiente atrasado, oficialista e académico. ¿No? A influencia de Rodin nos artistas de esa época era moi grande, como veremos nun texto no que fala a Sorey precisamente deste tema. Aquí empeza a facer as primeiras exposicións, por exemplo, unha que fai xunto con outros 2 artistas galegos e compostelás, un deles Juan Luis López, co que fai unha gran amizade, e presentan xuntos un conxunto de obras en 1914 no Centro Gallego da Capital. Das 6 obras que presentou a Sorey, consérvanse solo 2, unha a ten o museo e dela falaremos agora a continuación, e outra conservada é este retrato en escaiola de Juan Luis. E é que ese pintor, do que se fai amigo, se intercambian retratos, se retratan mutuamente. A Sorey fai un retrato en escaiola, medios económicos non eran bons, non pode usar o mármore, como veremos que está esa escultura de Rodin aí ao lado,
E Juan Luis lle fai a sobre aí un retrato en óleo que se conserva na casa familiar, donde xa lle pon nese mesmo retrato unha dedicatoria que pon al Rodén gallego, onde se ve que este primeiro Asorei, como todos os escultores de Madrid nesa época, están moi influídos por a escultura de Rodén. Eu poño ao lado desta escultura do retrato de Juan Luis unha escultura de Rodén, onde está retratada Camille Claudel, a compañera de Rodén, non porque pense que o mellor Asorei se inspirou nela, que, aunque veixo que hai afinidades, e vos creo que as notaredes tamén, non creo que haxa unha inspiración directa, é posible, vamos, non é seguro que Asorei coñecera de antemán esta escultura. Pero vedes que hai un certo parecido, non? As dúas figuras pois, miran cara abaixo, hai unha mirada así un pouco pensativa, un pouco introvertida, e despois o bloque, no que están os dous rostros, as dúas figuras, pois casi é o elemento máis importante da obra. Polo menos ocupa máis espacio que o propio rostro, non? Quero remarcar simplemente que a influencia de Rodén nestos anos é moi importante. Asorei vai a facer moitas obras e se verá a súa influencia en outras posteriores, pero veremos como el posteriormente vai a buscar un novo camiño. Non é o escultor que máis lle vai a gustar. En parte, eu sempre digo, porque son completamente opostos en canto a personalidade, porque Asorei é todo espírito, unha gran espiritualidade, e Rodén era todo materia, era todo carne, o sea, tiña unha gran sensualidade nas esculturas que facía. Bueno, vamos coa escultura que garda o museo, que tamén se expuxo no Centro Gallego neste ano de 1914. Aí aparece unha crónica de un xornal madrileño, El País, e aparece aí a escultura que tamén unha escaiola, en este caso pintada, para dar a impresión de que como bronce, para que non parezca que é escaiola, que sempre dá un aspecto máis de pobreza. Asorei non podía permitirse facer unha escultura en bronce nese momento porque non tiña medios económicos para facela. En cambio, unha escaiola era relativamente barato facela. Bueno, pois esta escultura sempre se pensou que era un retrato de José Francés, porque nun lado da escultura, e se temos ocasión de ir arriba, hai a dedicatoria que pon al ilustre José Francés. José Francés é un crítico madrileño que chegou a ter bastante fama, que comentaba con Ángel Estilbe pois que efectivamente tratou sempre moi ben os galegos, os promocionou moito, os artistas galegos. Fíxose bo amigo de Asorei expuxo nos salóns de humoristas que él fixo durante varios anos na capital madrileña, co cal penso que esta escultura é un regalo que lle fai a José Francés, pero non representa, non é un retrato de José Francés, porque además si miramos unha fotografía de José Francés é que non se parecen en nada. Entón, en reseñas de xornais como ese que aparece aí, atopo, por exemplo, do propio José Francés falando de esta escultura na crónica que fai da exposición, na revista Mundo Gráfico, como vedes aí, di Cabeza de Viejo titulada Severidad. Di que é unha das obras que se presenta. Claro, non aparece fotografía, o cal non sabemos seguro se está falando desa obra. Pero eu penso que sí. Porque, ademais, outra crónica tamén desa exposición de Juan Toledo, no xornal este que puxen anteriormente do País, comenta obra del máis intenso clasicismo romano e de unha enerxía completamente moderna. A plomo e voluntad é aquí esta obra. E, efectivamente, a figura casi parece como un vello, esa fronte aí moi arrugada, e casi parece, efectivamente, como un retrato da época romana. ¿No? Así que eu penso que se están referindo a esta escultura. Co cal, o título que Asorei en principio lle pon, aunque se ten dito que é retrato de José Francés ou cabeza, eu penso que o título é Severidad. Ese é o título que levaba esta escultura cando Asorei os puxo en esa exposición de 1914. Aparte destas obras, imitan o tema clásico, que tamén está moi en boga nesa época, e pensade nun escultor como Julio Antonio, o escultor da xeneración do 98, que o gababan moitos os escritores da xeneración do 98, pensade Valle-Inclán, nas sonatas, que hai unha aspiración clasicista no mundo italiano e demais. Bueno, este tipo de retratos tampouco, ou de obras, tampouco son extrañas. ¿No? Pero nesta época, e nesta década, dos 10 aos 20, ten moita importancia tamén os temas de caricatura. É propia do estilo modernista, porque o modernismo, sabedes que lle gusta moito a liña, son coñecidísimas os ritmos vexetais, as curvas, as contracurvas, non, da decoración modernista. Interésalle máis a liña, máis que a forma e máis que o volume. Non? E aí temos, pois, por exemplo, un caricaturista excepcional, que o museo no que estamos coñece ben, que é Castelao.
E Castelao se vai a dedicar á caricatura nestos anos entre o 10 e o 20, e incluso vai a decir un pequeno artigo que escribe no ano 1911 algo en torno á caricatura, escribe este texto, donde di: la caricatura no consiste en exagerar los rasgos, sino en hacer selección de los esencialmente expresivos. No exagera los defectos, ni los busca, ni mucho menos los pone donde no los hay. Solo dice la verdad. Para mí la caricatura é superior á pintura. E entón, moitos artistas debuxantes, normalmente son obras de pintores e debuxantes, pero tamén escultores, se dedican nestos anos a facer esculturas de tipo caricaturesco. Por exemplo, o propio Asurei, que coñece a Castelao seguramente en Madrid e en relación con estas exposicións do Salón de Humoristas, que son exposicións de caricaturas de artistas españóis dese momento, pois fai unha caricatura de Castelao en escultura, creo que a data é de 1916, porque así aparecen referencias na prensa. Esa mesma escultura serviu de matriz para a que utiliza a cerámica celta de Pontecesures anos despois, en torno aos anos 30, para tamén reproducir esa caricatura de Castelao. En este caso non é Castelao que fai a caricatura, sino que é caricaturizado. Eso si lle engaden os lentes, si lle engaden un bastón. Pero a escultura matriz, que probablemente é de 1916 e que aparece en esta crónica que vou ler a continuación, pois aparecía dese outro xeito, sin os lentes e sin o bastón. E di este xornal campontevedrés, el Progreso, no ano 1916, que en el escaparate de la Maison Blanche, que investiguei e parece ser que era unha tienda de artículos de cabaleiro que había nos soportales da ferreiría, aquí en Pontevedra. Pois no escaparate desa tienda se exhiben estos días dos preciosos modelos del genial artista don Francisco Asorei. Uno lo constituye un magnífico grupo escultórico titulado Negros Caballeros, falaremos despois, e outro é un admirado retrato en relieve de don Alfonso Rodríguez Castelao. Ambas obras han sido moi elogiadas. Dentro tamén do ámbito da caricatura está esta outra obra que tamén posee o Museo de Pontevedra, que é o Lojondo. Unha obra que aparentemente non cadra moi ben con iso que vos dixen que Asorei era o máis galego de todos os escultores galegos. É porque é un tema andaluz. Pero pensade que estamos en Madrid e pensade que en Madrid hai moito tablao flamenco. Daquela o habería e hoxe ainda o sigue habendo. E pensade tamén que Asorei entabla amizade nos seus primeiros anos ali en Madrid con un pintor cordobés que despois vai a ser moi afamado, que é Julio Romero de Torres, e que fai obras como esa que vedes aí. Co cal eu penso que a inspiración para esta obra, por Asorei, está pois, na pintura de Romero de Torres e tamén pois, nas correrías pola noite madrileña con Romero de Torres, con Juan Luis, que tamén andaba por ali, con Manuel Bujados, un dibujante que, aparte de ter fama como dibuixante modernista, tamén tiña fama de bohemio e de vividor, pois eu imagino que nas tabernas e tablaos flamencos de Madrid pois aí atopou Asorei inspiración para esta escultura. Que como vedes é unha escena de un guitarrista, un cantaor e unha bailaora, exagerada, claramente hai un elemento aí humorístico, caricaturesco, esa muller se bota hacia un lado, está sentada, parece ser no regazo do home, botas hacia un lado co mantón, desplegando o mantón de Manila, tirando unha taza de viño, aparentemente, a figura parece semidesnuda, hai un certo erotismo, non vos emocionedes, porque Asorei debe ser a primeira e última obra con algo de erotismo que fixo en toda a súa vida. A figura efectivamente enseña un peito, no pubis aparentemente non parece que teña roupa ninguna, as pernas das dúas figuras están entrelazadas. Bueno, penso que esta escultura tamén ten outra influencia que estaba moi presente na arte da época, que era a influencia do gravado xaponés. O gravado en madeira xaponés empezou a chegar a Europa a finais do século XIX, xa tuvo influencia sobre a arte impresionista, sobre o posimpresionismo, tamén sobre o modernismo. Persoas como Castelao, que para súas caricaturas, que son basicamente moi lineais, son línea, non son volume, pois estos gravados xaponeses son moi inspiradores, porque tamén se basan basicamente en líneas. Bueno, circularon moitos gravados xaponeses, moitos de paisaxe, pero imagíname que, aparte dos de paisaxe, tamén, un pouco máis as agachadas, circulaban estes gravados eróticos xaponeses. E me dá a impresión de que aí Asorei tamén está inspirándose nestos temas do gravado xaponés. Moi distinto a este tema andaluz é esta outra escultura que comentaremos agora, que son os Cabaleiros Negros, do ano 1915, que presenta un salón de humoristas de José Francés. Aquí xa o que influye claramente é o ambiente compostelán. E é que esta imaxe de cinco cóengos, coas súas sotanas, coa cruz vermella, de
cabaleiros da Orde de Santiago, posta no peito, bueno, pues claramente refiren o ambiente santiagués. Que a Sorey está empezando a coñecer, porque él marcha para Barcelona con 14 anos e probablemente non coñecía daquela Santiago. Ahora está instalado en Madrid, ven con frecuencia a Galicia, sabemos que tiña un irmán, os seus pais xa morreran, pero tiña un irmán en Santiago, co cal normalmente está no verán en Galicia e marcha de volta no inverno para Madrid. Co cal coñece o ambiente santiagués, para él probablemente foi unha especie de epifanía descubrir a escultura románica da Catedral de Santiago, ver que esa escultura, como por exemplo este Rei David, o Pórtico de Pratarías, nada ten que ver coa escultura que se está facendo en Madrid en ese momento, esa escultura modernista ou esa escultura imitando a Rodin, un autor que desfai as formas, que se ten considerado pues, impresionista e, por tanto, desfai a forma, non lle interesa demasiado poñer as formas nítidas, pues esta escultura románica compacta, un pouco rígida, frontal, porque como está pegada ao monumento, pues solo se pode ver de fronte, bueno, pues está lle influindo claramente e veremos como él vai a cambiar un pouco a súa trayectoria artística en este sentido. Tense comparado esta escultura dos Cabaleiros Negros con unha obra de Rodin, os burgueses de Calais, pero na miña opinión creo que teñen pouco que ver, porque esta escultura é monumental, ten como 2 metros de alto, os Cabaleiros Negros é unha pequena escultura, un bibelot que lle chamaban os franceses, ten un tono humorístico, xa o vedes, é un estudio de caracteres, dos coengos un é máis alto, outro máis baixo, regordecho, os rostros diferentes. Bueno, eu penso que hai un tono humorístico na escultura, nada que ver co tono dramático, porque vai co tema dos burgueses de Calais de Rodin. Outra escultura que tamén teñen aquí no Museo de Pontevedra vai nesta liña facer unha obra de carácter un pouco humorístico, unha obra pequena, que representa tamén o ambiente santiagués. A figura do apóstolo Santiago, o vedes aí no centro de todo, é o apóstolo do altar maior da Catedral de Santiago, e ao redor unhas mulleres, tamén actitudes distintas e tamén un poquinho caricaturescas algunhas delas. Isto era inicialmente unha escaiola, pero que posteriormente, xa vedes o ano 1933, Álvaro Gil, empresario moi, moi relacionado co círculo dos galeguistas e dos nacionalistas, lle encarga a Sorey para que pase a Madeira. E aí a tedes feita en Madeira, con esos toques de madeira de buxo que fan un contraste cromático co resto da figura, ou con un remache, unha especie de claviños que brillan, que tamén é característico da obra de Sorey de mesturar a veces materiais diferentes. No? Esta escultura foi exposta noutra exposición que ten unha importancia moi grande, que se fixo en 1917. E non debe ser casual que o ano anterior, no 1916, Antón Vilar Ponte, na cidade da Coruña, funde as Irmandades da Fala, esa asociación que busca pois, a protección do idioma, recollendo o testemunho dos autores do Rexurdimento, pero tamén de defender a identidade galega, cultura, historia, e tamén hai detrás unha manifestación política que despois seguirá intensificando e acabará na República coa fundación do Partido Galeguista. Bueno, pois sabemos que a Sorey se vincula ás Irmandades da Fala, probablemente en torno ao ano 1918, como se vincula prácticamente casi toda a intelectualidade galega desa época, de moi distinta ideoloxía, incluso xente de ideoloxía un poñor un poquinho máis de dereitas, tamén teñen relación, polo menos nos primeiros momentos, co movimento das Irmandades da Fala. Foi unha auténtica onda de entusiasmo nacional e identitario, non? Que se dá en esos anos. E entón, no ano 17 se fai unha exposición de arte galego na Coruña e eu penso que responde a esa idea das Irmandades da Fala de crear unha arte propiamente galega. E entón a Sorey está aí tamén presente. E vedes que en esta foto da revista Vida Gallega temos unha foto da escultura anterior, do original en escaiola, e tamén outras que están perdidas, non sabemos o paradoiro, e unha de, aparte dun retrato do propio Sorey, unha delas que esta, e que titula Sorey Mater, o sea, nai, está claramente basada nunha escultura do Pórtico de Platerías da Catedral de Santiago. A Sorey está estudando a escultura compostelana, a escultura románica da catedral, e aquí fai unha versión, versiona esa escultura do pórtico, nunha liña que xa non é tan lineal, tan caricaturesca, unha liña que vai máis de buscar a forma,
como era, ao fin e ao cabo, a escultura románica, non? Que tiña unha forma moito máis rotunda, moito máis compacta. É dicir que a Sorei está buscando, creo eu, novos camiños. Desta exposición se fai unha crónica na nosa terra, o voceiro das Irmandades da Fala, que di, dende logo a máis formosa e culta de cantas poda haber lembranza na Coruña. O primeiro auto grande, feito por galegos para galegos, sin pensar en políticos de Madrid. Un ensaio triunfal de nacionalismo artístico. Quen etiquete a Sorei como un escultor do regionalismo creo que se equivoca, ou como un escultor anecdótico, ¿no? Creo que é un escultor claramente nacionalista, o sea, está, como veremos, mostrando a ideoloxía do movimento das Irmandades da Fala e do nacionalismo, o movimento nacionalista desos anos 20 e 30. A Sorei ve a oportunidade, topase un pouco incómodo en Madrid e ve a oportunidade porque se convoca unha plaza de escultor anatómico na Facultade de Medicina de Santiago. E entón presentase esa praza e gana por oposición a praza, co cal ve a posibilidade de ter un sueldo máis ou menos fixo todos os meses e non estar dependendo do que poida vender, non vender, un encargo ou non, e decide virse a Santiago. Bueno, tamén tiña moza en Santiago e supoño que querás casar ou querería casar e formar unha familia como así fixo, non? Anos despois, lle preguntan a Sorei sobre esa etapa súa en Madrid, o xornalista Estevez Ortega, na revista Vida Gallega, no ano 28, pero falando deste ano 17-18, no que a Sorei está en Madrid e decide marchar, lle pregunta, ou lle di primeiro, a Sorei non gusta de Madrid, e pregúntalle, quen foi o seu maestro? E a Sorei dille, nadie, he sido yo mi maestro. Aquí estuve un pouco desconcertado. Desde os primeiros momentos me dediqué a estudiar la técnica, que ciertamente non me ofrecía dificultad alguna, e buscar unha orientación que non encontraba. Por entonces todos os escultores tenían la preocupación de Rodin. Hasta los que venían de Roma tenían esa obsesión, como hoy obsesiona a Mestrovich. Unos más, otros menos, en todo se veía la influencia de Rodin, que se nota enseguida. Y como aquí todos se parecían y no podía aprender nada, me fui a Santiago. En Santiago me orienté y se asentó de manera firme mi vida artística. Sus edificios, su espíritu, me impresionaron. Poco a poco fui recogiendo el sentimiento de la ciudad que sin darme cuenta me marcaba el camino a seguir. Y lo que más y mejor influyó en mí fue el Pórtico de la Gloria. Esa maravilla, esa genial producción, fuente de mis esculturas. Allí aprendí mi arte. E efectivamente a Sorei pues, se ven para Santiago, aquí se instala, casa, ten fillos e prácticamente nunca máis se volve a mover de Santiago salvo viaxes esporádicas que fai a Madrid ou algún outro lugar, a pesar de que lle ofreceron ir a América, ir a París, ir a Italia, non volveu a moverse de Santiago, ¿no? Empeza no ano 1919 xa instalado aquí en Galicia, unha serie de esculturas en madeira que a mí me parecen excepcionais, do mellor da obra de Sorei e do mellor da escultura que se fixo en España primeira metade de século, como é a Picariña. A Picariña non a conservamos, sería unha escultura en madeira policromada, como van a ser todas as que vamos a ver a continuación. Conservamos esta foto do original en madeira policromada, pero que está perdida, non sabemos onde se atopa, e conservamos a escaiola que o propio Sorei lle regalou a Camilo Díaz Baliño e que hoxe se exhibe no Museo Carlos Maside de Sade. Bueno, vemos que esta escultura é algo diferente do que hasta agora estivo facendo a Sorei. É unha escultura moi compacta, moito máis compacta, aquí non interesa tanto a liña, interesa a forma, É unha escultura frontal, como lle acontece á escultura románica, unha escultura simétrica, bastante simétrica, é unha nena, de aí o nome Picariña, que probablemente vai a unha romería, como veremos en outras esculturas posteriores, de feito leva unhas roupas típicas galegas, e máis ben de festa, non roupas de faena, leva na man esas máis regordechas, pois unha especie de exvoto, supoñemos que é, ou sea, unha ofrenda, non? Que se repite en outras obras posteriores, leva unhas arracadas que non coñecemos a escultura original, pero que moi probablemente serían, como acontecen en outras obras posteriores, serían realmente arracadas de metálicas que a Sorei coloca na propia escultura. Co cal está recollendo elementos da escultura tradicional, pois, por exemplo, dos artistas da imaxenería barroca galega, pero tamén elementos que despois van a ser moi comuns na escultura contemporánea de mesturar materiais distintos na propia obra, ¿no? Desta escultura, dixo Castelao o seguinte, ¿no? É sin dúbida a primeira escultura galega. Agora, concluiu Castelao, poderánse decatar as xentes nosas do grande xeñal que é a Sorei. A Picariña de Sorei marca unha nova orientación na escultura da terra. A Sorei vai camiño de ser o millor escultor español. A nosa sinceira embora para o xeñal artista. A Sorei dase conta de que esta escultura
ten algo máis que o que mostra. Non é só unha anécdota, non é representar a unha nena que vai a unha romería. Hai unha idea aí trascendente detrás, non? E di que é a primeira escultura galega, ou sea, a primeira escultura que representa a identidade galega, non? Penso eu que vai a cosa por aí. E non só nesta escultura, en outras que van a vir despois. Por exemplo, esta, na Iciña, que presenta a Sorella a Exposición Nacional de Belas Artes, que se facían en Madrid cada 2 anos e que era unha oportunidade para os artistas de darse a coñecer e se saían premiados coa primeira medalla, a segunda medalla, de ter éxito e, por tanto, fama e encargos que lle aseguraran a supervivencia. Bueno, pois esta tamén é unha obra que conservan no Museo de Pontevedra. A escultura orixinal non a temos en Galicia, pero sí está localizada nun museo de Argentina, a Naiciña, a famosa Naiciña, tamén unha nai vestida con roupas de festa, porque aparentemente van a algún tipo de romería religiosa, o neno tamén vestido con roupas boas, leva ademais na man, como vedes, unha especie de medalla, o sea que non son roupas de faena, de diario. Relaciono nesta imaxe, como vedes, con unha escultura románica, de unha vise románica, non é que haxa un parecido absoluto nas dúas esculturas, pero sí hai elementos que se repiten, non? O feito de que a figura sea moi frontal, que sea un poquinho rígida, un poquinho hierática, como é a escultura románica, que nos mire así de fronte, con unha mirada bastante intensa, como lle acontece a escultura románica. Bueno, son elementos que se repiten. Eu penso que claramente a Sorell está buscando a súa inspiración nese mundo románico, como xa comentei. É unha nai, e Seoane comenta nun texto que ele escribe que Galicia simbolizouse de cote na nai. Por exemplo, di que cando os emigrantes deciden facer un monumento en Galicia, pensan en representar todo o seu pensamento coa simboloxía da nai. É dicir, que en esta obra tamén a Sorell non está representando unha anécdota, tamén está facendo unha metáfora. Esa figura desa muller con ese neno no regazo representa a Galicia, é unha metáfora de Galicia. É sí un elemento costumista, unha muller co seu neno, unha romería, pero tamén hai unha idea trascendente, hai un símbolo aí, trascendente, que vai máis alá. Unha nova obra, pois, bueno, antes de iso. A Naiciña, vamos a poñer a obra do museo, presentouse a Exposición Nacional de Belas Artes en Madrid e os compañeros irmandiños de a Sorell pensaban que a obra iba a ser premiada, porque era unha obra feita con unha mestría extraordinaria, non dubidaban que o xurado lle iba a dar un premio destacado. Bueno, pois non a premiaron, deronlle un premio menor, e entón todo o mundo se sentiu agraviado. Non só consideraron que era un agravio a Sorell, o propio artista, sino que pensaron que, eu creo, que era un agravio a toda Galicia, un acto de caciquismo máis que facía Madrid respecto de Galicia. Si leedes as crónicas, o tono das crónicas xornalistas, especialmente dos xornais nacionalistas como a Nosa Terra, van nese sentido. E entón decidese facer unha gran homenaxe ao propio Sorell en Cambados, nun pazo cambadés, nunha comida, moi galego todo, un gran banquete, de desagravio a Sorell, pero tamén onde se xuntou toda a intelectualidade galega da época e todos os, fundamentalmente, os nacionalistas. Ali fixeron discursos, pois, Vicente Risco, Castelao, bueno, os principais representantes do nacionalismo nese momento. É especialmente interesante a crónica que fai un xornalista argentino que escribe para o Correo de Galicia de Buenos Aires. E escribe o seguinte sobre esa xornada de exaltación e de homenaxe a Sorell. Ocurre entonces unha cosa extraordinaria que me conmueve mientras un agudo escalofrío recorre todo mi cuerpo. A Sorell crispa los puños, que eleva al cielo e grita «Terra a nosa». E veo que aquellos 200 hombres, todos dueños de robustas inteligencias e de temperamentos exquisitos, hombres, en fin, de grande e reconocido talento, imitan el gesto de a Sorell e con los puños en alto e la mirada en el cielo, como rindiendo culto a unha deidad invisible, gritan a un tiempo la palabra sacrosanta, terra. Eu penso que a emoción que transmite este texto, bueno, nos está falando de que esa reunión de todos esos homens, os 200 homens, bueno, están indicando algo máis que unha homenaxe solo á figura de a Sorell, ¿no?
Outra obra desta época, un pouco posterior, de 1923, a ofrenda a San Ramón, que está agora no Museo de Lugo, unha peza tamén extraordinaria. Esta é a primeira que nos permite apreciar a técnica que facía Sorey no policromado da madeira, na talla da madeira e no seu policromado posterior. As outras dúas obras non as coñecemos, ou polo menos eu non tive a posibilidade de velas. Esta sigue un pouco o modelo que ela aprendeu da imaxinería religiosa, pero xa non coloca por enriba da talla de madeira a capa de estuco que despois permitía absorber a pintura. Agora ese estuco desaparece e entón o artista traballa directamente sobre a madeira e despois, axudándose dun martelo, así o declara algún dos seus fillos, que tiña uns clavos, dá golpes na propia madeira, fai uns pequenos buratiños na madeira para que despois o pasar a pintura por riba, unha pintura que probablemente era óleo ou mellor mesturado algo con cera, absorbe esa pintura e entonces se queda dentro da propia madeira e dá o efecto que hoxe vemos aquí. Co cal, é unha policromía sobre madeira, pero ben distinta das imaxes religiosas e é unha técnica nova que fai a Sorey e que ninguén antes fixera, que lle dá unha vistosidade ás esculturas, pero ao mesmo tempo permite algo que é moi característico da escultura contemporánea e, en ese sentido, a Sorey pues, está non adiantándose, porque xa había escultores que facían isto fai tempo, pero bueno, pues, se ve a marca do escultor, o que se chama talla directa. Na escultura contemporánea é característico que o escultor directamente traballe na talla sin pasar por esos pasos intermedios do modelado en arcilla, o paso a escayola, da escayola a madeira ou a pedra, etc. E outra vez volvemos a ter pues eso, as arracadas nas orellas, é dicir, un elemento metálico, esos tachóns de dos clavos que despois abrillanta, destacados polas roupas da muller, unha muller que, como vedes o tema, é unha muller embarazada que vai pues, a facer unha ofrenda de novo, unha religiosa, de tipo religioso, a San Ramón, que é o santo abogoso dos bos partos, non? En outras esculturas posteriores, por exemplo esta do ano 24, o Tesouro, tamén moi coñecida, unha obra excepcional que emociona a vela, ainda se expuxo fai pouco no Museo Marco de Vigo. Bueno, pues é unha estea cotiá, unha muller que leva nos brazos un becerro, pero ten un algo de ofrenda, como de ofrenda, ¿no? O sea que ese elemento religioso non deixa de conservalo, ¿no? Nesta escultura e na anterior se ve algo que se repite en todas e é que a Sorey representa a estas mulleres cos ollos azuis e co pelo louro. E aí vemos outro elemento no que a Sorey repite o ideario das Irmandades da Fala, porque Vicente Risco, na súa teoría do nacionalismo galego, escribe: "No povo galego hai un predominio marcado do elemento loiro centroeuropeo, como non sucede en ningún outro povo da península". Risco falaba de que nós éramos celtas, fronte aos españois que eran mediterráneos ou íberos, nós éramos atlánticos, nós teñamos unha tendencia ao sentimento, á emoción, á ensoñación do mundo céltico, do mundo romántico, fronte aos mediterráneos que eran máis clásicos, máis rigurosos. Bueno, esta ideoloxía que construiu Risco, bueno, pois todos os autores dos Irmandiños a repetían, ¿no? Desta escultura temos unha réplica aquí tamén no museo, en cerámica de Pontecesures, esa factoría que traballou tanto nos anos 30 e que repartiu obras pues, por Galicia e por toda América, foron moitísimas as copias que se venderon de obras de Sorey e de outros artistas galegos por toda América, é unha réplica bastante boa en cerámica pues, da obra que acabamos de comentar. E rematamos esta serie de esculturas en madeira con estas dúas que eu me gusta chamalas a Santa e o Santo. A da esquerda é a Santa Muller Galega, si nas outras esculturas o mellor o tema de si Galicia estaba aí ou non, si era unha representación anecdótica de costumes galegas ou realmente hai unha metáfora de Galicia, bueno, eu penso que aquí é clarísimo. O sea, para empezar, a Sorey desnuda a figura. Se antes estaban vestidas con roupas tradicionais, aquí a figura está completamente desnuda. E mostra un corpo machacado polo traballo, con un xugo, cangada con un xugo, elemento de dominación, de sumisión sempre, ¿no? Agarrando con unha forza, esa man que agarra o xugo, pues ten unha forza e unha intensidade que a veces solo a Sorey é capaz
de darlle. Bueno, din que esta escultura escandalizou a raíña Victoria Uxía, non, cando visitou a exposición, e que había que prohibila, dixo, escandalizou o desnudo, non creo, non, na exposición, nestas exposicións había desnudos moitísimos por parte de moitos escultores, pero un desnudos delicados, uns desnudos bonitos de ver, uns desnudos venusíacos, non? Este é un desnudo brutal, E probablemente iso foi o que a escandalizou, atopou quizás subversiva, que estaba denunciando algo, que ofensiva para ela, non? Con esta escultura, a Soleil sabía que non iba a gañar unha mención na Exposición Nacional de Belas Artes. Por certo, que non vos dixen que co Tesouro, a escultura anterior, conseguiu a segunda medalla, que tamén tuvo algo de polémica porque os irmandiños esperaban que lle deran a primeira. Ahora Soleil foi a Madrid con idea de ganar a primeira. Se xa lle deran a segunda, ahora era máis fácil que lle deran a primeira. Coa Santa non o iba a conseguir. Pero co Santo, un San Francisco que representa aí, que vai moi ben con seu carácter, porque, como os digo, a Soleil foi terciario franciscano e era un home tremendamente espiritual e religioso. Bueno, pois esta escultura que parece que levita, ou polo menos a impresión que me dá, así como a Santa, unha escultura máis da terra, máis deusa nai ou unha especie de deusa da terra, non? O San Francisco parece que se levanta, non? Con esas más que levanta hacia arriba, con esos ollos que pecha, ese corpo fraco que ten, pois parece que vai a levitar, non? A inspiración deste San Francisco, eu penso que tamén está en parte no Pórtico da Gloria, e o propio Soleil o di, que foi para él sempre unha fonte de inspiración extraordinaria. E este que podría parecer un santo que o millor rompe a serie de mulleres, que eu digo que son metáforas de Galicia, bueno, eu penso que Soleil representa aquí a un santo galego. E Cabanillas, que leu un poema na inauguración do monumento a San Francisco uns anos despois, remata o poema dicindo: e venzou a esta terra que tantúa por humilde, por probe e por gallega. É dicir, está dicindo que San Francisco, en certa medida, por humilde e por probe que é, pois é tamén un santo galego, como pode ser o apóstolo. Veñen despois dous grandes monumentos, que xa coa Soleil consagrado, efectivamente o San Francisco lle dan a primeira medalla da Exposición Nacional de Belas Artes, co cal a Soleil xa se convirte nun escultor consagrado, lle encargan estos dous grandes monumentos, que son do mellor da súa obra tamén. Ahora vai traballar máis en pedra nos anos 30, así como nos anos 20 traballou moito en madeira. Aí está o monumento a San Francisco de Santiago e o monumento a Curros da Coruña. Non me vou parar porque vou un poquinho mal de tempo, entonces casi me centro nas esculturas pontevedresas e algunha outra que aínda conserva tamén o Museo de Pontevedra. Temos que retrotraernos no tempo, porque este retrato que fai do violinista Manuel Quiroga é do ano 1919. Así aparece nunha crónica dun xornal compostelano que fixo a Soleil este molde, ou este modelado en barro, para que estivese presente nunha homenaxe que se lle fai nese ano 19 no Teatro Principal de Santiago ao violinista Manuel Quiroga. O sea que sabemos que é dese ano 19. Aquí aparece en Vida Gallega nunha foto de Casado no ano 20, perdemos a pista a este busto, aparece de novo nunha foto familiar que eu calculo que é de 1934, por a idade dos fillos de a Soleil, aparecen retratados a Soleil, a súa muller e os seus dous fillos, aparece a figura do retrato de Quiroga xa volcado a pedra, inicialmente era un bosquexo en barro, pasaría esa escayola e finalmente se pasa a pedra de gran, aí aparece por detrás da súa familia, e o seguinte paso é o ano 1949, donde, pois, non sei moi ben como, non sei se o museo mellor ten algún dato máis, pero a escultura pasa a un funcionario pontevedrés que se chama Leoncio Feijó e que o dona, según as crónicas de prensa, no ano 49 ao Concello de Pontevedra. E entón o Concello de Pontevedra decide colocar ese busto nun lugar destacado, nos xardins de Marescot, e, bueno, ese busto o acompaña pois, de unha estructura pois, un pouco monumental, anque o que, digamos, obra de a Soleil é exclusivamente o busto. Non? E aí está, a día de hoxe. É un busto onde se ve a técnica da Soleil que usa para os retratos, así como nas mulleres que acabamos de falar, a visión frontal era predominante, nos retratos soe romper esa frontalidade e facer que xire un poquinho a cabeza a figura, non? Como se ve en esa e en outras esculturas de a Soleil.
Utiliza tamén unha técnica para traballar a pedra, que o veredes tamén na escultura de Cabanelas. Non lle gusta a pedra lisa, a Sorei. E falando con Francisco Leiro, este escultor cambadés, el me di que quizá o fai, porque dese xeito a luz se agarra mellor na escultura, que si a pedra está completamente lisa. Esa é a teoría de Paco Leiro. Pero efectivamente, para tratar os rostros ou as figuras, usa as gradinas, os cinceis dentados, que fan así como regos, como surcos na figura, entonces a piel non aparece completamente lisa. A base é un poquinho informe, aí sigue deudora de Rodin, desa desfacer a forma que é típica de Rodin. E se comparamos, que a mí me gusta, como vedes, a facer moitas comparacións, bueno, unha escultura que ten o museo, saliu un poquinho oscura, acollindo internet, que é un retrato de Manuel Quiroga, de Fernando Campo. Bueno, non son comparables, Fernando Campo creo que era bastante noviño cando fixo esta escultura, a calidade é un poquinho inferior, pero fixaos como punto, vamos, a decisión de como representar a figura, no caso de Fernando Campo, é unha visión frontal de Manuel Quiroga, e en cambio a visión de Asorei é fuxir desa visión directa, e con esa torsión que fai que se marquen os músculos do pescozo, pues consigue un movimento e unha forza pues realmente que a mí me parece que é de bastante calidad. Saltamos a outra escultura e temos que falar, pues, evidentemente, do episodio histórico da Guerra Civil, que tronza pues, a trayectoria artística de moitos artistas galegos, de Asorei tamén, a pesar de que Asorei non sufriu represalias por parte do franquismo. O meu director de tese, maestro José Manuel López Vázquez, me di, e o debe saber polos seus pais, que viviron esas épocas, que probablemente os curas compostelanos e os médicos compostelanos da Facultade de Medicina, que eran compañeros seus, o protexeron pois dunha posible represalia, cando ele estuvo involucrado, polo menos nos anos 20, nos 30, a menos, pero nos anos 20 estuvo moi involucrado co movimento das Irmandades da Fala. Sin embargo, seus amigos Camilo Díaz Baliño, Ángel Casal, pois foron asesinados, bueno, pois Asorei librouse. E ao pouco tempo está recibindo encargos das autoridades, as novas autoridades franquistas, como este busto de Calvo Sotelo, do ano 1938. Asorei conoceu a Calvo Sotelo, probablemente se sirva un pouco da súa memoria, pero o mío tamén manexou fotografías. Bueno, representa a Calvo Sotelo na fotografía da esquerda, é a escultura original que el fixo e que lle encargaron para Vila García, unha foto do fotógrafo compostelán Chicharro, e o representa, fixadevos, bastante sinxelo. Non hai, bueno, Asorei non era franquista, a pesar de que despois quedou con un poquinho de fama, como fixo moitos monumentos franquistas, entre algúns artistas galegos, pois quedou coa fama de que era un artista do réxime, non? Eu penso que non, en absoluto. E acababan de matar aos seus amigos, Camilo Díaz, Casal, o dubido moito. E o representa, fixadevos, en certa medida desnudo, o sea, o torso aparentemente está desnudo. A forma, bueno, non ten apenas forma na base, vese aí as pegadas do barro, do boceto en barro original, que despois se traslada tamén ao bronce. A figura de novo torce, o sea, non mira de fronte, sino que torce lixeiramente a mirada, e non hai unha exaltación da figura como podemos ver en outros autores e escultores franquistas, onde si transmite unha certa ideoloxía, ¿no? En este caso é unha escultura moi sinxela e, como vedes, o único que fai é poñerlle un escudo de España no peito. Polo demais, non hai ningún outro elemento que nos recorde a unha ideoloxía de tipo franquista. Tampouco sei como chegou esta réplica da cabeza do busto de Calvo Sotelo ao museo, pero efectivamente o museo ten esta obra entre a súa colección. Obra que estuvo exposta na fotografía da dereita se ve na Praza de Galicia de Vila García de Arousa, que foron quen o encargaron. Posteriormente, na época da democracia, se trasladou aos xardíns do Dr. Fleming, donde vedes que foi bastante vandalizada. Fixadevos que a escultura original de Asorei, tal como a retratou Chicharro no seu estudio, non ten nada máis. Xa que esa peana e esas letras en bronce probablemente se lle puxeron posteriormente, non saíron así do taller de Asorei. Hoxe en día parece ser que se retirou. Se retirou a escultura por tema de cumplimento da lei de memoria histórica. E vou casi rematando.
Esta é outra escultura que tamén tendes aquí en Pontevedra, o monumento a Cabanelas. Manuel Barreiro Cabanelas, está escrito aí no basamento da propia escultura, pois é un home que, bueno, que viaxou a América, seguramente fixo diñeiro. Parece ser que donou, fixo bastantes donacións, foi un filántropo, ao Hospital de Pontevedra, co cal, a dirección do hospital, nos anos 40, decide dedicarlle un monumento que se vai a colocar diante do propio hospital. O monumento original está na foto da dereita, unha foto da época, que cambiou un pouquiño, como podedes ver, ao que se conserva hoxendía. O monumento original era unha fonte, e sabemos da súa simboloxía e do que quixo decir Lasorei con esta escultura porque no proxecto que fixo para a propia escultura o conta. E di así, la figura tendrá de alto 2,30 metros, é unha figura alegórica, que se repite con moita frecuencia na obra de Lasorei. Simboliza el sufrimiento ligado al árbol del mal que la filantropía mitiga, representada por el agua, o sea, era unha fonte, que sale de unas ranuras del pedestal en ambas partes, coronadas estas con motivos de flores. Creo que se ve na fotografía aí da dereita. Pero da zona central do hospital, da entrada principal do hospital, foi trasladada a unha zona axardinada que está ao lado, aí ve desa fotografía, e últimamente, como o Concello renovou toda esa zona da fronte do hospital provincial, volveron de novo a colocar na parte frontal, onde estuvo inicialmente, pero xa a fonte que era inicialmente, eso xa desapareceu totalmente. ¿No? Ten esa figura alegórica na parte superior e no basamento unha efixe en bronce, que era moi frecuente en este tipo de esculturas, o recordaré desos decambados coa Naiciña, que tamén aparece a escultura de a efixe de Lasorei, e o nome do filántropo, do homenaxeado, debaixo no basamento. Como decía Lasorei, pois é unha figura que representa a dor, o sufrimento, e penso que Lasorei, para facer esta escultura, se inspira en Miguel Anxo. Bueno, Miguel Anxo é sempre unha fonte de inspiración para calquer escultor. O foi para Rodén, que a Lasorei non lle gustaba tanto, o foi para Meštrović, que a Lasorei sí que lle gustaba bastante Meštrović, e en este caso a Lasorei recurre para representar esta figura a ese escravo da tumba de Xulio II, unha obra inacabada que para Miguel Anxo foi unha auténtica traxedia porque era a obra da súa vida, pero que non pudo acabar. E ese escravo que estaba pues, nese monumento, fixaos na posición, así visto dende atrás, pues, se repite, é moi similar pues, a esta figura, que é a propia figura alegórica do sufrimento de Lasorei. A posición é moi similar, incluso na técnica. Miguel Anxo, é frecuente en él traballar o non finito, non acabar as bases das esculturas, non? Dar un efecto así informe. Bueno, pues tamén a base desta escultura está traballada dun xito máis vasto, máis rudo, non? Co punteiro, bueno, e a propia escultura con esas gradinas que usa, con esos ciceis dentados que dan ese efecto plástico, de claroscuro nas figuras. O significado simbólico, según Tolnai, que é o máis importante estudoso de Miguel Anxo sobre o escravo da tumba de Xulio II, é que representa, é unha tumba, co cal é o momento da morte, representa a alma que se está separando do corpo, que para o mundo neoplatónico que Miguel Anxo seguía, pois era unha especie de purificación. Por fin, esa alma pois se separa do corpo que é impuro e se aproxima pois, ao ente superior, non? A Deus. Bueno, pois, algo desa loita pois, colle tamén na súa escultura a Lasorei e, bueno, non son comparables Miguel Anxo e a Lasorei, aunque eu podo decir con certo atrevimento que este brazo está máis conseguido que este que fixo Miguel Anxo. Tamén é certo que Miguel Anxo, esta é unha escultura inacabada e da época xa del manierista, que xa o clasicismo non lle interesaba nada, lle interesaba quizá máis a deformación, pero vexo máis logrado o brazo de Lasorei que o brazo este de Miguel Anxo. Bueno, remato ahora sí, facendo unha mención a que Lasorei en vida tivo bastante fama, pero os seus contemporáneos artistas, bueno, un pouquiño máis novos que el, os chamados os novos ou os renovadores, pois o viron como un pouquiño un artista un pouco bello, bueno, eles eran máis modernos, tamén eran máis novos, por tanto tamén máis insolentes, houve quen lle chamou
un leñador diestro, a Sorey, entonces consideraban que a escultura de Sorey era antigua, ¿no? Que era de outra época, eles eran a modernidade, ¿no? E eu penso que non hai tantísima diferencia entre unha escultura do tesouro ou a leiteira de Iroa, que por outro lado é unha escultura así deste tamaño, que se a comparamos co tesouro, que nada máis vela emociona, solo vela, só lle falta falar, bueno, pois sí, isto é máis moderno. A Sorey parase moito nos detalles, pero é mellor, non o sei. Ou, se vemos a Naiciña e a comparamos coa muller sentada de Maside, pois efectivamente está abrindo novos camiños na arte galega, non se pode facer a Sorey toda a vida, pero eu penso que a muller sentada de Maside ou outras obras de outros artistas como Souto, como Laxeiro, como Colmeiro, sin existir antes a Naiciña, non se hubiera feito isto. Ou seja, que a Sorey, en certa medida, e a xeneración de a Sorey, dos simbolistas, os modernistas, que foron unha bisagra que deixaron o século XIX e nos meteron no século XX, fan a ponte entre a arte decimonónica e a modernidade do século XX. Entón, de non haber existido a Sorey, o millor tampouco hubiera existido Maside ou Colmeiro ou outros. Co cal, creo que hai que darlle, na súa xusta medida, pois, un valor á obra de a Sorey. E Luís Seoane, que é un destos novos creadores, destos modernos, no seu comentario ante a morte de a Sorey, pois escribe o seguinte, e creo que se dá conta de que efectivamente a obra de a Sorey hai que reivindicala tamén. E di, non foi unha figura personalmente simpática para quen éramos máis xóvenes, non era tampouco para a nosa visión un home da nosa época. Más ben pareceu sempre un tallista da idade de ouro da escultura de Galicia, aínda que lle tivesen influído inquietudes posteriores. Na nosa iconoclástica atrevíamos a murmurar das súas actitudes persoais, do seu egoísmo e a súa indiferencia cara a outros escultores máis xóvenes, algún malogrado pola morte temperá como Iroa. Mas todo isto é preito miúdo á hora do seu pasamento e a súa obra fica en xeral como unha das máis logradas da Galicia contemporánea. E nada máis, moitas grazas.